E entrementres, a Asociación Feiral vai celebrar o vindeiro 26 deste mes unha asemblea extraordinaria para analizar cos 2.600 socios a situación da entidade e para marcar os obxectivos da nova etapa. Entre eles, actualizar a estructura asociativa para diferenciar entre socios titulares e familiares. Socio familiar. Se ti, a muller e o fillo sodes socios, o normal é que se mande unha comunicación sola, se mande un boletín solo e tal. E entonces, que queremos facer? Bueno, pois socio titular, tío a muller, e socio beneficiario a parella e aos fillos. Que pasa? Que hasta ahora eran todos socios. Os custos de correspondencia e de todo eso son elevadísimos, incluso a xestión de recibos. E eso queremos abaratalo. Actualmente os novos socios pagan unha cota anual de 14,42 euros e os de beneficiarios 7,21. A asociación ultima tamén nestes días co convenio coa Fundación Semana Verde, que podería selarse antes de que remate este mes. O documento marcará a liña de traballo e a interrelación entre ambas entidades.